Comandos principais para traballar con permisos, propietarios e grupos de ficheiros e directorios. Neste screencast o que imos a ver son os seguintes 4 puntos. Primeiro, imos traballar co comando o orden chown que permitirá cambiar o propietario do grupo de un ficheiro, directorio ou toda unha serie de obxectos do sistema de ficheiros. Despois pasaremos a revisar a orden chgrp que permite cambiar o grupo asociado a un elemento do sistema de ficheiros. Despois pasamos a orde chmod que nos permitirá cambiar os permisos dun obxecto do sistema de ficheiros, especificando os novos permisos tanto en formato octal como nun formato simbólico que estudaremos a fondo. Por último, revisaremos tamén o tema da recursividade. Por último, pasaremos a revisar a orde umask, que é unha orde que está integrada no propio shell e permite especificar a máscara de desactivación de permisos a hora de crear un obxecto novo no sistema de ficheiros. É dicir, cando creemos un ficheiro ou un directorio, ese ficheiro ou directorio vai ter asociados unhos permisos. Que permisos queremos que sean os que se lles dea por defecto aos obxectos ao ser creados? Pois umask permitirá especificar eso. Ben, pois imos a comezar coa primeira orde, a orde chown. Imos a ver unha serie de exemplos para comprender como funciona. Iniciamos sesión como superusuarios e imos crear un directorio para facer a demostración de como funciona o comando chown, cambiar propietario. Creamos o directorio permisos co comando mkdir, entramos dentro do directorio e dentro deste directorio creamos outros dos directorios para facer as nosas probas. Probas 1, probas 2, creamos un ficheiro de texto entramos dentro de probas 1 e creamos outro ficheiro de texto. Ben, subimos de novo ao directorio permisos e botamos un vistazo aos permisos que hai dentro deste directorio. Podemos observar que todo se ha creado, todos os elementos creados se crean como usuario propietario root e grupo o grupo de root. Ben, agora o que imos facer é modificar o propietario de algún destes elementos. Primeiro, por exemplo, modificamos o propietario, a sintaxe para modificar o propietario do comando chown sería chown propietario, por exemplo, usuario 3 texto txt. Podemos observar que agora o propietario do ficheiro ha cambiado a usuario 3. Antes era root e agora é usuario 3. Agora imos modificar, por exemplo, o propietario e o grupo do directorio probas. Pois a sintaxe sería chown propietario usuario 2 e grupo, por exemplo, serentes para o directorio probas 2. Comprobamos os cambios e podemos observar que efectivamente agora usuario 2 é o propietario, mentres que antes era root, e antes o grupo do directorio probas era root e agora é serentes. Se cumple. Agora o que imos facer por último é que pasa se queremos modificar o propietario e o grupo de un directorio e todos os elementos que haya dentro do directorio. Para eso temos que introducir un modificador que será -r. Por exemplo, vamos a subir a permisos, ou sin subir, non é necesario. Vamos a modificar, vamos a cambiar para o directorio permisos e todos os elementos que hai dentro de permisos e así sucesivamente o propietario e o grupo do xeito que sigue. chown
introducimos o modificador "-r", maiúscula, que indicaría recursividade, e vamos a introducir que o novo propietario sea usuario 1, o novo grupo sea técnicos, e do directorio permisos. Como estamos dentro de permisos, temos que indicar 2 puntos barra para indicar o directorio. Ben, comprobamos si funcionou a cousa. Mellor aquí vamos a executar ls-la para ver todo. Podemos observar que efectivamente o punto representa o directorio permisos, 2 puntos representa o directorio que contén o directorio permisos, o punto representa o directorio permisos porque é o directorio no que estamos agora. Ben, podemos observar que efectivamente para o directorio permisos se cambiou o usuario e técnicos tal e como solicitamos co comando, e tamén para todos os elementos que hai dentro. Efectivamente se ha producido o cambio. Vamos agora a comprobar si tamén dentro dos elementos que hai dentro de probas se realizou o cambio. Entramos en probas 1 e podemos comprobar que efectivamente tamén se aplicou recursivamente o cambio de propietario e grupo. Agora o que imos facer é pasar á consola virtual número 2 e imos a probar o mesmo con un usuario normal para ver un pouco as diferencias que hai. Xa na consola virtual número 2 iniciamos sesión como usuario 1. Mellor vamos a iniciar sesión como usuario 2. Introducimos o contrasinal e agora imos crear un directorio para probas tamén que se chame permisos. Entramos en permisos, imos crear unha estructura similar ao que fixemos con o usuario root. Ben, voltamos ao directorio permisos, miramos o que hai. Aí estaría, efectivamente, vemos como por defecto, posto que iniciamos sesión como usuario 2, todos os obxectos se crean como propietario usuario 2 e grupo o grupo principal de usuario 2, o grupo actual. Ben, agora o que imos facer é intentar modificar o propietario do ficheiro de texto a outro que non sea usuario 2. Por exemplo, supoñamos que o usuario 2 quere facer propietario dese ficheiro a usuario 1. Non o permite. Así que un usuario normal non pode cambiar e poner como propietario a outro dun obxecto. Importante cuestión. Segunda observación, que pasa co grupo? Agora imos a intentar o usuario 2 pertence ao grupo adminis técnicos. Podemos ver a que grupos pertenece co orde de grupos. O usuario 2 por defecto pertenece ao usuario 2 adminis e técnicos. Ben, pois agora o usuario 2 o que vai facer é cambiar o grupo do ficheiro de texto a técnicos. Comprobamos que non dá erro e efectivamente se ha producido o cambio. E agora vamos a probar a cambiar, por exemplo, o grupo de probas 1, do directorio probas 1, a un grupo do que non é membro o usuario 2, por exemplo, a xerentes. Non o permite, é dicir, non poderíamos cambiar o grupo de un obxecto do sistema de ficheiros para un grupo do que non somos membros. A única excepción é o superusuario, usuario root. Esa sería outra observación importante. Por último, observamos antes que co comando groups o usuario 2 pertence ao grupo usuario 2, adminis e técnicos.
Imos facer que agora o grupo principal do usuario, que agora mesmo é usuario 2, como se pode observar na listaxe, sempre aparece o grupo. Cando se inicia a sesión, o grupo principal coincide co grupo efectivo. Agora imos cambiar o grupo efectivo, é dicir, o grupo que está sendo utilizado como o actual do usuario, a adminis. Para eso, executamos o comando new grp new group adminis. Executamos groups e vemos que agora aparece na listaxe de group como primeiro elemento, ha cambiado e aparece como adminis, mentres que antes era usuario 2. Este é agora o grupo efectivo. Que quere decir eso? Pois que a efectos da seguridade de control acceso aos obxectos do sistema de ficheiros, o identificador que se vai a utilizar para comprobar o grupo do usuario é adminis e non usuario 2. Usuario 2 é o grupo principal, o que ten por defecto usuario, pero en un momento dado un usuario pode ter outro grupo efectivo. Ben, pois con esta observación feita, vamos agora a crear un novo directorio mkdir probas3 e un novo ficheiro de texto. Observamos o que acontece agora. Podemos observar que para os elementos que acabamos de crear, probas3 e texto2, o grupo co que se crea o obxecto é o grupo efectivo do usuario no momento de crear o obxecto. Esta sería outra observación importante a ter en conta. E con isto remataríamos todas as observacións sobre o comando chown. Ben, unha vez vista a orde chown, pasamos a estudar a orde chgrp. Ben, iniciamos sesión como administradores, como superusuarios, e agora entramos no directorio de probas que creamos antes, que se chamaba permisos. Botamos un vistazo que temos dentro. Vamos a comprobar o comando chgrp para cambiar o grupo do ficheiro texto a, por exemplo, adminis. A sintaxe sería esta. Como observamos, ha cambiado o grupo. Prácticamente non hai que facer ninguna observación adicional con respecto a este comando chgrp, porque permite facer cambiar o grupo, como permitía tamén o comando chown, e ademais todas as observacións como a recursividade e as observacións que fixemos no anterior screencast se aplican tamén a este comando. Únicamente comentar que se queremos máis información sobre este comando, teríamos que escribir man chgrp e aparecería a páxina de manual detallada de como utilizar este comando, cosa que é moi aconsellable pois leerla e estudiarla. E ademais tamén podemos abrir a páxina de manual para chown, onde temos tamén información detallada de como utilizar o comando chown. Ademais, neste caso está en castelá, por lo tanto é máis sencillo entendela. Eso sería todo. Ben, rematada a orde chgrp, pasamos a orde chmod, que permite modificar os permisos dos ficheiros. Primeiro, imos a revisar como se cambian os permisos en Octal. Ben, iniciamos sesión como superusuario. Entramos no directorio que temos para facer estas probas permisos. E temos aí creados dous directorios, probas1 e probas2, e
un ficheiro texto.txt. Imos a comezar traballando co comando chmod para cambiar os permisos. En primeiro lugar, facer a observación de que temos toda a información completa do comando na página de manual correspondiente. Executando man espacio chmod teríamos información de como utilizar o comando, a sintaxe, etc. É interesante ler este ficheiro se queremos realmente comprender ben este comando e ademais algún outro aspecto do sistema. Voltando ao directorio no que estamos, imos a facer a primeira proba de cambiar permisos, por exemplo, sobre o ficheiro de texto. Por exemplo, executamos chmod e queremos utilizar o formato octal e queremos, por exemplo, indicar que ese ficheiro de texto únicamente o pode ler nada máis o usuario propietario. Para eso, o correspondiente permiso octal sería 0 lectura. Se especificamos primeiro por ter a idea dos bits en binario, sería algo como esto: set user id a 0, set group id a 0, sticky bit a 0, set lectura a 1, escritura a 0, atravesar a 0 o execución a 0, lectura 0, 0, 0 para o grupo e 0, 0, 0 para o resto. En octal eso quedaría 0, 1, 0, no, perdón, 0, 4, 0, 0. Ben, pois sería 0, 4, 0, 0. Despois o nome do ficheiro e podemos observar que efectivamente nos permisos agora, se antes tiña estes permisos, agora ten únicamente lectura. Vamos facer outro exemplo. Agora imos a darlle permiso ao propietario do ficheiro de lectura, escritura e execución. Chmod 0700 texto.txt. Podemos observar que agora o usuario ten permiso de lectura, escritura e execución. Ademais, na listaxe agora o ficheiro aparece en verde porque ten permiso de execución. Outro exemplo sería, por exemplo, imaginemos que queremos que o propietario teña permiso de lectura, escritura e execución, o grupo que teña permiso de execución e o resto nada, e ademais queremos o bit de set user id activado. Entón teríamos 4, 7, 1, 0 texto.txt. Podemos observar que aparece o permisos en formato ls, rws, o cal quere dicir que está lectura, escritura, execución, porque esa está en minúscula, e ademais está o bit de set user id activo. Ademais temos o bit de executar para o grupo activado. É interesante observar que aparece en vermello o fondo do ficheiro porque está activado o bit de set user id, e así é máis fácil darse conta deso. É unha prestación realmente útil o tema das cores no comando ls. Ben, podemos facer outra proba. Agora o que imos facer é cambiar os permisos octales, por exemplo, para todo o directorio permisos e todos os elementos que están dentro dese directorio e así recursivamente. Por exemplo, executando chmod recursivo e queremos dar permisos de lectura, escritura e execución ao propietario. Ademais, queremos ao grupo lectura e ao resto lectura. E queremos tamén o bit de sticky bit activado. Por lo tanto, sería bit de sticky activado 1, lectura, escritura e execución 7 para o propietario, para o directorio permisos. Ben, cometín un erro escribir chmod. Non, perdón. Sí, chmod. Aí está.
Agora sí, facemos un LL e podemos observar que, en concreto, casi mellor incluso, vamos a facer LSLA. Aí está. Podemos observar que para o directorio permisos, o punto, aparecen os permisos configurados correctamente e para todos os elementos que están dentro tamén aparecen os mesmos. O bit de sticky aparece activo porque está ten minúscula, o cal quere decir que ten minúscula indica que X está activo para o resto e ademais o bit de STI o sticky, que saberemos o que significa en un screencast posterior, tamén está activo. Ben, eso sería o xeito de cambiar os permisos mediante formato octal. Agora imos a ver os permisos en formato simbólico. Agora iniciamos sesión como superusuarios, imos ao directorio de probas, vemos o que temos, imos a ver como se cambian os permisos mediante o comando chmod, pero agora utilizando outra sintaxe. En vez de especificar os permisos mediante un código octal, o que imos facer é especificar en modo simbólico. Para eso, explicamos primeiro un pouco a idea global. Pois a sintaxe para este tipo de modo simbólico sería: primeiro se especifica de que queremos cambiar os permisos. Si ponemos U, indicamos que son os permisos do propietario, únicamente queremos modificar os permisos do propietario. Se ponemos G, indicamos os permisos do grupo. Se ponemos O, pois sería os permisos do resto. Si ponemos A, indicaría modificar permisos para todos, propietario, grupo e o resto. Así que pode haber U ou A de primeiro, calquera desas letras, ou unha combinación de elas. Si queremos modificar permisos do propietario do grupo, pondríamos UG, User and Group. Si queremos modificar os permisos para o usuario propietario e o resto, podríamos UO. Ben, despois, aparte deso, indicaríamos que queremos facer. Si queremos activar un permiso, conceder un permiso, en concreto, pero sin tocar nada máis, sin modificar o resto. Si queremos modificar, eliminar un permiso, pero sin tocar o resto como está. Si queremos engadir un permiso sin modificar o resto, indicaríamos más. Si queremos eliminar un permiso sin tocar o resto, sería menos. E si queremos asignar exactamente un grupo de permisos, sería igual. Con igual indicamos exactamente os permisos que siguen. Ben, supongamos que queremos engadir os permisos de lectura e escritura para o usuario propietario e o resto. Pois sería RW. É dicir, despois do signo máis, menos ou igual, ten que ir un deles, pois poderíamos poner o tipo de permiso: lectura, escritura, execución, set user ID, sticky. Principalmente estes, hai despois outros máis que se poden consultar na páxina do manual. Na páxina do manual podemos observar que hai aquí a sintaxe que estivemos vendo: U, G, O, A, más, menos o igual, e despois podemos indicar lectura, escritura, execución. A X mayúscula explica aí despois o que quere decir. S sería set user ID ou set group ID, se modifica para o grupo. Sticky. E despois aparece tamén Hugo, que indicaría si, por exemplo, queremos facer os permisos do grupo igual aos do propietario, poderíamos poñer G igual U.
Isto faría que os permisos do grupo foran exactamente iguais aos que ten o propietario. Ou se queremos facer que os permisos do resto dos usuarios foran igual aos do propietario, poderíamos executar chmod o igual a u. Eso faría que os permisos de outros foran exactamente iguais aos do usuario. Vamos a ver algún exemplo agora. Para salir da página de manual prememos Q de quit. Ben. Entón, exemplos. Por exemplo, vamos a modificar os permisos de texto txt para que o usuario propietario teña únicamente permisos de lectura. Chmod usuario exactamente igual a lectura. Texto txt. Ben, un pequeno erro aí. Aí está. Agora sí, podemos observar que o usuario propietario ten únicamente permisos de lectura. Pero o resto non foi modificado. Como facemos para que tamén o resto, se queremos modificar o resto? Pois teremos que especificar para o resto, group exactamente igual ao que queremos, pois le poderíamos quitar rvx, e xa que tamén queremos facer o mesmo para o resto, pondríamos o. Agora podemos observar que efectivamente aparece o usuario propietario que ten lectura, pero quedou por aí pendurando o bit de sticky que xa estaba activado. Podemos observar que nos queda un pequeno detalle. Quedou aquí o bit de sticky activado. T mayúscula quere decir que bit de X está a 0, desactivado, para o resto dos usuarios, e o bit sticky igual a 1. Por lo tanto, o que temos que facer é desactivar o bit de sticky. Ben, e como facemos eso? Teremos que indicar, por exemplo, no comando anterior, que tamén queremos desactivar o bit sticky, poniendo unha T. Agora podemos observar que temos o resultado que pretendíamos inicialmente, que o ficheiro texto.txt tivera únicamente permiso de lectura para o propietario. Ben, agora imaginemos que queremos que o ficheiro texto.txt teña permiso de lectura, escritura e execución para o grupo. Únicamente, o resto desactivado. Pois sería algo como chmod grupo igual a lectura, escritura, execución, o usuario propietario e o resto igual, por exemplo, a nada. Texto txt. Comprobamos que efectivamente se verifica. Así que si queremos quitar todos os permisos, poderíamos poñer o comando igual a nada, co cal quere dicir que se lle quitan todos os permisos. Ben, eso serían as ideas principais sobre o modo formato simbólico. Agora únicamente quedaría facer unha última demostración sobre o tema da recursividade. Vamos a ver o último exemplo. Queremos cambiar os permisos para o directorio permisos e todos os elementos que hai dentro do directorio permisos e así recursivamente. Chmod e, por exemplo, queremos conceder todos os permisos ao usuario propietario e ademais o bit sticky, perdón, de sticky, de set user id, e despois para o grupo non queremos nada, e para outros queremos lectura e sticky, por exemplo. Permisos. Ben, vamos a ver que, e por último, como queremos facelo recursivo, engadimos a opción R mayúscula intro. Ben, vamos a ver os resultados. Aí está. Podemos observar que
efectivamente se verifica o que inicialmente buscábamos para todos os elementos, tanto para o directorio permisos como para os elementos que están dentro de permisos. E iso sería todo sobre este tema. Ben, rematada a visión da orde chmod, agora pasamos ao último punto deste screencast, que sería traballar coa orde umask. Comezamos. Iniciamos sesión como superusuarios. Imos ao directorio de probas que temos permisos para estes screencasts. Vemos o que temos. Ben, entón o que imos ver agora é a orden umask. A primeira observación que me gustaría facer é que podemos executar umask e veríamos o valor de umask por defecto en octal. Se executamos umask-s mayúscula, o vemos en modo simbólico. Agora vamos a tratar de explicar que significa isto. Pero antes, facer unha pequena observación. O comando umask é un comando integrado. Que quere dicir eso? É un comando que non aparece como un ficheiro, sino que ven integrado no propio shell. Vamos a ver, por exemplo, o comando que utilizamos hasta agora, ls. Este comando é un binario que está no sistema de ficheiros. Para ver onde está, podemos utilizar o comando which, que nos permite ver onde está o binario cando executamos un comando, o binario correspondente. Por exemplo, nos indica neste caso que ls se atopa en /bin/ls. Ademais, tamén indica que ten un alias asociado. Mais adiante explicaremos o que son os alias. Vamos a poner outro exemplo. Which bash. Cando se executa o shell, el bash, pues estaría almacenado en /bin/bash. Outro comando que utilizamos, por exemplo, nano. O editor de texto. Pues nano é un binario que está almacenado en /bin/nano. Outro último exemplo, which echo é un comando que está almacenado en /bin/echo. Pero si buscamos o binario asociado a umask, podemos observar que aparece aí todo eso. É dicir, que non atopa, en concreto indica que non atopa ningún sitio no que este umask en todo el path. Aí estaría. Por lo tanto, e iso que quere dicir? Bueno, pues que non é un comando que este almacenado no sistema de ficheiros, sino que é parte do propio shell do sistema. Eso podemos confirmar se imos á páxina do shell, man bash, para ir á páxina do manual do shell, onde están as instruccións de como utilizarlo. E agora podemos observar que aí abaixo aparece un par de puntos de símbolo que indica que se espera algún tipo de comando o orde. Imos introducir barra de dividir umask, o que quere dicir buscar no texto esa cadea de texto, umask. Ben, primeiro aparece aí a primeira aparición que indica que atopou a primeira concordancia, umask, pero non nos interesa esta. Vamos a buscar a seguinte. Para buscar a seguinte, onde aparecerán as instruccións de umask, o que facemos é premer de novo barra pero sin nada. Barra de dividir para buscar, e así busca exactamente o último buscado. E aí aparece as instruccións de como utilizar umask. Tamén vemos que aparecen máis comandos integrados do shell. En concreto, podemos observar que temos pois suspend, test, times, trap, type, ulimit, umask, un alias, un set, wait, etc. Así que hai máis comandos integrados no shell aparte de umask. Ben, tendo feito a observación anterior de que umask é un comando integrado e polo tanto non o imos atopar no sistema de ficheiros, continuamos intentando comprender como funciona. Ben, umask é un comando que permite especificar os permisos por defectos a
un elemento do sistema de ficheiros cando se crea. Agora mesmo o UMask está especificado a 0022, ou se sacamos en modo simbólico aparece aí. Ben, para entender como funciona, o que imos facer é o seguinte: vamos a crear un ficheiro novo, touch umask.txt, e miramos os permisos que ten asignados. Ben, para explicar o que significa isto, podemos observar que primeiro vamos a explicarlo en modo simbólico. Aparece que o UMask é para o usuario RWX, o cal quere decir que por defecto o usuario propietario terá o permiso lectura, escritura e execución. Pero podemos ver que aquí non aparece execución. Agora explicamos o que quere decir eso. Para o grupo será lectura e execución, que non aparece, para outros lectura e execución, que tampouco aparece execución. Isto por que é así? Ben, porque por defecto, sempre que se crea un ficheiro, aínda que el UMask indique que ten permisos de execución, nunca se lle dan permisos de execución por defecto. Hai que asignar explícitamente os permisos de execución. Por eso, aínda que no UMask indiquemos que queremos que por defecto se lle asignen permisos de escritura a un ficheiro cando se crea, pois non é así. É distinto, sin embargo, cos directorios, porque se creamos un directorio en mkdir umask, por exemplo, e observamos os permisos, podemos observar, bueno, a ver que fixen aquí, umask, aí está. Ben, se observamos os permisos que se lle asignan por defecto, podemos observar que neste caso sí que se cumple exactamente o que aparece cando executamos umask-s mayúscula, porque os directorios sí que se respetan al 100% o umask. É dicir, independientemente de como configuramos o umask, sempre que se crea un ficheiro nunca terá activado ningún permiso de execución. Pero nos directorios sí que tendrá o permiso X, que en este caso nos directorios non significa execución, sino que significa poder atravesar. Eso explicaremos máis adiante. Vamos agora a explicar con un exemplo máis isto. Ben, imos a configurar o umask para que cando se creen os obxectos por defecto o propietario U teña permiso de lectura, escritura e execución en caso de directorios. En caso de ficheiro, repito, nunca aparecerá por defecto se le asigna permiso de execución. O grupo teña permiso de lectura e outros nada. Ben, podemos observar agora o umask actual, que é igual ao que configuramos, ou podemos tamén ver en formato octal, despois explicaremos ese formato. Agora creamos un par de obxectos para comprobar que se respeta. Por exemplo, touch umask2.txt. Podemos observar que efectivamente se ha creado coas máscaras umask que especificamos. En concreto, o usuario ten lectura e escritura, o grupo ten lectura e outros non teñen nada. Agora imos crear un directorio
Ben, podemos observar que para o directorio que acabamos de crear, umask3, tamén se verifica que se respeta a máscara. Lectura, escritura e atravesar para o propietario. O grupo ten soamente por defecto permiso de lectura e o resto nada. Correcto. Ben, eso sería o significado do umask en formato simbólico. Para entenderlo en modo octal, o único que temos que ter en conta é que é o seguinte. En formato octal, os bits que están a 1 especifican os permisos que queremos que estean desactivados por defecto. Repito, desactivados por defecto. Así, por exemplo, se especificamos un umask 000, o que estamos especificando que tanto cada un desos dígitos representa un dígito octal, queremos especificar que tanto para o usuario propietario como para o grupo como para outros para ese obxecto que se cree terán todos os permisos. Recordando que para os ficheiros nunca se asigna o permiso de escritura. Vamos a ver un mask. Aí podemos observar efectivamente o modo simbólico correspondente. Vemos que todos terían concedidos todos os permisos. Para un mask 777 quer decir que non queremos que por defecto se permita teña ningún permiso. Vamos a comprobar no modo simbólico, podemos observar que usuario nada, grupo nada e outros nada. Se creamos agora un ficheiro, un mask nada, e observamos os permisos, efectivamente vemos que ese ficheiro creouse sin ningún permiso. Así que en un mask en formato octal, os bits que están a 1 indican que permisos queremos desactivar. Podemos observar un último exemplo. Por exemplo, imaginemos que queremos que por defecto o propietario do obxecto que se cree teña todos os permisos, 0, é dicir, desactivar ningún. Queremos que o grupo teña únicamente lectura, polo tanto teríamos que desactivar o de escritura e o de execución, é dicir, 2 máis 1, 3. Para o resto queremos, por exemplo, imaginemos que queremos que teña únicamente atravesar. Por lo tanto, temos que desactivar lectura e escritura. 4 más 2, 6. Así sería o umask en octal. En modo simbólico, observamos que aparecería o que acabamos de decir. Eso sería todo o que temos que ter en conta sobre este tema. Ben, hemos rematado co cuarto punto e con isto rematamos o screencast. Moitas grazas pola túa atención.